Hola, boys, estamos aquí para vivir la tercera procesión de de miércoles santo. Estamos en la procesión do Cristo, perdón, en la Virgen dos Amparados, tamén organizada pola Cofradía das Angustias. Os comentarios, como xa sabedes, digo sempre, a cargo de que por prensa do organizador. Xa temos a xente, a procesión en camiño. O primeiro que aparece é o tercio das Angustias, capuchón rojo, traxe malva, capa malva e traxe negro. 8 cofrades, e despois outros 8 cofrades do tercio do Cristo da Agonía, capuchón amarelo, capa amarela e traxe negro con escudos da cofradía. Agora temos a imaxe do Cristo do Perdón. Esa de saliño desde o ano pasado. Esta imaxe xa é moi conocida, e saliu nos outros procesións. Foi comprada en Ferrol, nunha tenda. Está acompañado de dúas varillas de madeira, un para un lado e outro para outro. Como é organizada pola Cofradía das Angustias, imaxe están os 4 tercios da cofradía. Co Cristo o Perdón está os tercios da Purificación e da Cristo da Agonía, e coa Virgen dos Amparados está o Cristo da Gente e o tercio da Virgen das Angustias. Está chegando xa a Praza de Armas. Bueno, está a Praza de Armas. Xa estamos andando os cofrades. E nun momento comeza a cantar o Cristo do Perdón. Agora, en estes momentos, está comenzando a andar pola Praza de Armas. Nesta procesión vai solo a banda das Angustias, vai atrás da imaxe. Temos aí a imaxe, temos aí a banda das Angustias e posteriormente o tercio do Cristo Xacente e o tercio da Virgen das Angustias. E despois, por último, ven a imaxe da Virgen dos Amparados. Vai onde iba o Cristo da Agonía entre a procesión. Está chegando xa a Praza de Armas. Temos allí os capuchos xa na... dixen que o Cristo Xacente é capuchón azul, capa azul granadito, traxe negro, e das tercios da Virgen das Angustias, capuchón blanco, capa blanca e traxe negro. A imaxe a pique está a andar. Está parada. Comeza a andar no Mitre.
Ahora comenzará a andar. Ahí tenemos a imagen. De paso de armas. Ahí continúa por la calle Real para girar en calle Dolores e ir para retirada. Está justo no medio da plaza de armas, bueno, un pouquinho máis espantada. E agora irá para a calle Dolores.